A miña vida creceu dentro dunha familia, somos 9 irmáns. Había un tío na miña familia moi inteligente que nos enseñou moitas cousas. Acórdome de pequenos que nos enseñou a salve en latín. Éramos os primeiros nenos que sabíamos a salve en latín. Fomos crecendo nunha familia, nese tempo solo podían estudiar os homes. Eu era muller, era a cuarta, meus irmáns casi todos tuveron ou carreira ou un estudio bastante. Eu non, eu solo fui á escuela poucos anos, de 7 anos a 11. O que sei, o aprendín lendo, dos libros dos meus irmáns, das revistas, dos contos e da vida. Din que solo se estudia nos libros, pero a vida tamén enseña moito. Entonces, pois fomos crecendo nunha familia que eles estaban estudiando meus irmáns por aí, por todos lados. Meu pai era albañil, miña nai na casa, había que axudarlle, había que traballar nas terras, tiñamos 3 vacas, e despois 2, e despois quedamos con unha, e ao final, cando cheguei aos 22 anos, pois me cansei de traballar na terra, é verdade. E entonces meu pai, nesta época dos 11 anos para arriba, fun a aprender a coser, todos os cursillos que había, todas as cousas, eu aproveitaba todo. E me casei aos 25 anos. Me casei aos 25 anos e montamos un bar en Villagarcía, con 2 irmáns máis, estuvemos traballando sobre 6 anos. Aos 6 anos morreu meu pai, con 62 anos. E o meu home tuve que coller a empresa de albañilería. E despois viñeron os fillos, eu estuve con miña nai na casa, viñeron os fillos, montamos unha empresa de construcción e hasta que nos jubilamos. E a raíz de vir de Villagarcía pa Catoira, eu empecé a meterme xa en todas as cousas, que empecé a facer cabalgata, catecismo, comunións, confirmacións, meterme en grupos de pandereteiras, agora estou noutro grupo tamén de acordeóns, metime en Cáritas tamén, sempre traballando un pouquiño por demais, sempre me gustou ofrecer a miña vida un pouquiño aos demais, voluntariamente, claro. Meu irmán foi alcalde tamén moitos anos, e despois entrou Alberto. Entonces Alberto chegou un día a pedirme si quería ir con él. Bueno, pois mira, é unha experiencia na miña vida un pouquiño máis. Entonces aprendí moito, traballei moito, pa Catoira, traballei moito, e daquela non se cobraba, era traballar, non era como a política de agora, é distinto. Chegamos a ser dunha vez 9 concejales, era unha maravilla traballar, se facía moitas cousas, e son uns recordos moi bonitos. Viaxei a Dinamarca, cando tivemos o intercambio cos daneses, fixemos moitas cousas. Eu estou contenta do traballo que fixen como concejala. Eu, con colaboración de Alberto, tamén fixen o libro dos 100 anos da Iglesia de Santa Eulalia do Oeste. El me axudou tamén, e quedou moi bonito, fixemos a festa dos 100 anos, é un recordo moi bonito que temos tamén na parroquia, é moi bonito. E eses recordos non se apagan nunca, sempre se van recordando. O pasado é importante, o pasado é moi sabio, de él apréndese moitas cousas. A xuventud necesita saber, porque a xuventud agora non sabe si... Bueno, non sei se sabe, sí que sabe moito máis que nós, pero apreciar as cousas como se apreciaban antes. Antes apreciaban esas cousas de outra maneira.
Ahora parece, non sei, parece que non se aprecian tanto, pero é moi bonito recuperar cousas pos pueblos, sí que é moi bonito. A min sí que me gusta, sí. En Catoira xa se leva traballando moitos anos en recuperar cousas. Se recuperaron os muiños, que é unha maravilla, temos unha lagoa aí que tamén é unha maravilla, se recuperan un montón de cousas, entonces todo o que se poida recuperar, por moi pequeniño que sea, todo benvido sea. Pasarín é perfecto, quita unhas fotos maravillosas. A mí me quitou unha foto que sí que me pareceu mal, porque me quitou cunha corona de flores nun enterro. Entonces, cada vez que ves esa foto, o corazón anda che plin plin. Pero é verdad que el, en calquera sitio que te collía, a mí sempre, eu teño un montón de fotos de Pasarín, sí que teño. Era tan cariñoso que a xente, tan... porque ainda vive. Me traeme moitos recordos Pasarín. E ademais, ele encontraba, ten que fora nunha leira de millo, na carretera, nunha taberna, no ayuntamiento, en calquera sitio te encontraba, para quitarche a foto. Ele sí que é un personaje. Deses personajes hai poucos. E a veces nin che cobraba a foto. Deses personajes hai poucos. Hai moi pouquiños. Queridinha, dame un bico que eu che darei un abrazo, non quero bicos dos homes que me cheiran o tabaco. Que me cheiran o tabaco, ai alelo, ai alelo, ai alelo, ai alelo, ai alelo, ai alalo. Neste momento non me acordo máis. Sinto moito, pero estou en blanco.